Imos ler un libro chamado Monstro Pequeno Din Non. Todo está en calma, pero entón petan ruidosamente na porta. Quen pode ser? Oh non, é monstro grande. Non vou abrir. Non o paso ben con el. Monstro grande sempre quere mandar, pero non me atrevo a decir nada. Se eu teño unha idea e te digo, xogamos as agachadas, el brama al señor, xa sei, xoguemos as agachadas. Entón o monstro grande decide que me toca andar e teño que pechar os ollos e contar e buscar. Nunca me toca agacharme, pero non me atrevo a decir nada. Se fa un bonito debuxo, monstro grande, esforracha as follas e engurrás. E nunca volve poñerlle esa tapa os meus rotuladores novos, pero non me atrevo a dicirlle nada. E se te digo que me estou peiteando, mófase de ver e berra. Está peideando, pero non me atrevo a decirlle nada. Rouba cartos do bolso da miña nai, pero non me atrevo a decirlle nada. Aí agora o monstro grande volve a petar. Entrará aínda que eu non queira e porá todo patas arriba. Teño que decirlle teño que atreverme a decirlle Non me berres, tío, monstro pequeno, tío monstro grande. Só quería preguntarte se verías pescar. Non, es un besta, é un mandón. Yo non quero xogar contigo. Lo que digo monstro pequeno, intentarei portarme ben. Por favor, non me veres, tío monstro grande. Pensou e dígolle, entón terás que deixarme mandar ás veces, non podes roubarme as ideas, non me obrigues a andar sempre cando xogamos as agachadas, non engurres os meus dibuxos, nin rompas os meus rotuladores, non mintas dicindo que estou peideando, non trates mal aos monstriños e non roubes do bolso de mamá. Prométesmo? Prométocho, por favor, deixa de berrarme, di monstro grande. Este conto está na biblioteca para se o queredes coller. Xa está. Somos Catuá e imos ler un libro que se titula A miña amiga Escuridade. Ao final do día María estaba pensando en que ia xogar. A escuridade comenzaba a entrar pola ventana. Pouco a pouco a escuridade foi cubrindo todo o cuarto, en tanto que María xogaba a verdade e quen máis andaba por aí. como quen non quere a cousa. A escuridade foi esvarando pola parede. María decatouse, pero non sentiu ningún medo. Rápidamente a escuridade foi ocupando toda a habitación. Pero María podía vela. Cun rápido movimento cruzou a habitación e agarrou a escuridade polo brazo. E puxéronse a dar voltas por todo o cuarto, a bailar de forma divertida. Despois de bailar, descansaron un pouco, tomaron unha punta de leite, de chocolate, un pastel de amor. Desde entón, a escuridade ten todas as noites a bailar, rir e xogar. E agora, as dúas son grandes amigas. Cando están cansadas e con sono, María prende a luz e a escuridade sabe que é hora de decir boas noites.
Está o da... Este libro está na biblioteca por si o queredes coller.